Aquí no llega. Esta foi a proclama máis escoitada hoxe en Vilagarcía de Arousa. Como cada 16 de agosto a vila volveuse render a Festa da Auga. A xornada rincou coa tradicional suba de imaxe de San Roque dende a capela da igrexa parroquial. Tralo pregón que este ano correu a cargo da Asociación Feminista Vilagarcía O Soño de Lilith, desatouse a loucura. Ya van muchos, siempre al lado del santo con mis amigas, genial. Os nenos e os menos e os maiores tamén. Disfrutamos como casacos. San Roque es cojonudo. Como San Roque no hai ninguno. Milleiros de persoas achegáronse ata Vilagarcía para participar desta festa, dispostas a honrar a San Roque e a disipar a calor a base de cubos e mangueiras, e sobre todo moita auga, sen dúbida unha das máis populares de toda Galicia. Hai que ver as manos, non se pasa ben. Pero esto... Non se pasa ben. Muy, perfect here. Esto, the best event. A mellor festa da Ría de Arousa. Aquí sí. A mellor festa. Bueno, a mellor... Isto é moito para a salud.